estudia basicamente un aspecto que vamos a traballar en clase é a calidade de vida. A calidade de vida é como os povos ou as cidades ou incluso os países pois mediante unha serie de indicadores sabemos se viven ben ou viven mal. Porque supoño que todos sabedes o que é economía, non? E que está relacionada coa calidade de vida. Cal é o factor máis importante da calidade de vida? A felicidade, non? É a felicidade. Non me dices nada. Bueno, ben, todos para fora, aquí non está ninguén hasta que non me digan exactamente o que é a felicidade. E a tedes que practicar. Veña, fora. Non podedes volver a esta clase ata que non atepedes a felicidade. E encima que temos que practicar. Pero que quere que practique onde practico, como practico? Que a mí se non sou feliz é que me dá igual. Non penso volver a esa clase nunca. Xa, muller, pero hai que buscala. Que lle queres facer? Ainda que sexa debaixo das peles, pero hai que buscala. Mira, pero de onde? Onde buscamos? Que eu que sei, xa o pensaré. Mira, é que eu non penso volver a esa clase, non penso que... Non. Bueno, tampouco te enfades. Bueno, mira, xa falaré. Sí, xa falaré. Non te preocupes. Mire, ya levamos 2 semanas sen ir a clase de economía. Xa o sei. Quizá Manolo ten razón. Últimamente estamos moi serias. E ademais levamos un montón sen cantar. Xa non cantamos. Non, xa non cantamos. Pero teño unha idea. Xa sei que podemos facer. A ver que se che acordou agora. Que che parece? É unha boa idea. Pois veña, vamos dicirle aos Sí, compañeiros, vamos. corre. Paula, escoita. Por fin chegachedes a clase, E atopachedes o que andades a buscar? Sí, xa o atopamos. Manolo, nós atopamos a felicidade na música, mais cada persoa é un mundo do que é o único coñecedor. Unha caixa de segredos, de sorpresas, de música, de emocións e de sentimentos. Hai persoas que atopan a felicidade nas flores de primavera, nunha aperta de benvida, no olor do cabelo da persoa que queres, no teu mozo quentando as mans en inverno, no apoio dos teus amigos, en anécdotas de infancia, en recordos do pasado verán, na poesía unha tarde de chuvia, nun segredo, nas situacións vergoñosas que co tempo provocan unha sonora risada, na complicidade dun sorriso, en sentirse ben ou simplemente en bicos, bicos e máis bicos. Mais está nas túas mans ser feliz, levantarte cando callas e sorrir coas vaguas escorregando a túa face. Agora, tócache a ti.